Si hai un país co que estamos moi en contacto, precisamente Portugal, non? Entón, a obra que hoxe traemos titúlase Gañar a vida cruzando a raia, migración galega a Portugal nos séculos XVI ou XIX, nunha edición a cargo de Camilo Fernández Cortizo, Domingo González Lopo e Hortensio Sobrado Correa. Unha edición conxunta entre Alvarellos, a Xunta de Galicia e a USC, que dá conta dun seminario que houbo en outubro do 2019, organizado polo Grupo de Investigación de Historia Moderna da Universidade aquí de Santiago, e na que nos conta, bueno, que contou ca presencia de destacados especialistas no tema, tanto galegos como portugueses, e que nos fala un pouco pois, de todos esos anos nos que os galegos emigraron a Portugal, e que é o que realmente que é o que fixeron alí, non? Os distintos traballos que foron desenvolvendo, como moitas veces volvían aquí e eran considerados pois, digamos, como máis importantes tamén, non? E o desenvolvemento da obra está formada polos 9 ponencias que se defenderon alí neste congreso e que, bueno, contribuyen un pouco a que coñezamos como foi esa emigración dos galegos alá e que abra un pouco tamén vías de futuro.